nun lugar abandonado, nas proximidades dun castro e un asentamento romano, apareceu no século IX unha tumba de mármore e entendéndose a teoría de que era o enterramento do apóstolo Santiago. Enseguida chegaron reis e nobres. No reinado de Alfonso II construíuse unha pequena igrexa para albergar a tumba que máis tarde se ampliou no reinado de Alfonso III o Magno, sendo incendiada por Almanzor. Mientras tanto, íase formando unha pequena cidade a que chamaban Locus Sancti Jacobi, con todo o necesario para atender aos peregrinos cada vez máis numerosos. A catedral románica comenzouse a construir no 1075, reinando Alfonso VI, o sendo bispo don Diego Peláez, ao que logo se acusaría de estar en tratos cos vikingos que asolaban as nosas costas.